Cada vez son máis os sectores que se suman á impresión 3D, tecnoloxía novedosa que aínda está en fase de crecemento, que para moitos é a fabricación do futuro e que hoxe na nosa cidade xa é unha realidade. Desde o sector industrial, que parece que pode ser o sector onde teña máis aplicación, pero traballamos moito con artesáns, incluso para a reproducción de pezas arqueolóxicas, con pequenos talleres mecánicos para pezas que están descatalogadas, xa nos atopan repostos. Tamén traballamos un pouco a nivel de marketing en empresas para facer logos impresos en 3D. Triesfera, empresa fundada por Mónica Pérez, chega cada día máis sectores como o sociosanitario, que ven nela unha alternativa de futuro. Vimos de facer un proxecto superinteresante de formar con Kogami para formar a todos os centros de discapacitados de Galicia, formar os terapeutas ocupacionales para que eles diseñen e podan imprimir produtos adaptados para persoas discapacitadas. No ano 2018 asentouse no viveiro de empresas de Lugo onde diseña e fabrica o que nos imaginamos. Triesfera é unha empresa que presta servicios no campo do diseño de produto e impresión 3D. A misión un pouco do proxecto é axudar as pequenas e medianas empresas a introducir a tecnoloxía tanto de deseño e impresión 3D no desarrollo dos seus produtos. A súa traxectoria ven do deseño e desenvolvemento de produtos industriais. No estranxeiro adentrouse no mundo da impresión 3D. Agora busca consolidar el Lugo camiño do emprendemento, ese que ven de ser recoñecido nos premios Son Muller 2020. Para min, poder rodearme de todo o talento femenino que hai en Lugo, coñecer proxectos de outras compañeiras, ver o que se está facendo, que moitas veces fanse moitas cousas pero non se coñecen, non se lles dá visibilidade. Eu creo que premios como este, iniciativas como estas, o que fan é dar visibilidade a proxectos que están de alguma maneira escondidos e que están aí. Mónica quere agora consolidar ese camiño sobre os piares da formación ao modelado e a impresión, para seguir axudando as pequenas e medianas empresas e sumar sectores a este novo mundo da impresión 3D.